A excusa por parte do goberno local, que votou en contra, foi que non tiña o valor arquitectónico necesario. Pois ben, nós pensamos que alén do valor arquitectónico hai outros valores a ter en conta, como é o histórico e o cultural, o de xustiza con un persoeiro tan importante como foi o poeta Añón, e que creo que dende Outes temos a obriga de promocionar e de coidar e de reivindicar o seu recoñecemento como tal. Segundo os nacionalistas, para a súa compra e posterior rehabilitación, o Concello podería buscar financiamento con fondos de outras administracións e así aliviar a carga económica que isto pode supoñer. Sería un investimento creemos que non suporía un desembolso tan grande para as arcas municipais, máis alá de que tamén collera a posibilidade de negociar, ou nós así o entendemos, con outras administracións, como pode ser a Xunta de Galicia. Pero eles decidiron pechar directamente esa alternativa. Nós, desde o BNG de Outes, o que si temos claro que vamos a seguir pelexando polo recoñecemento deste noso persoeiro tan histórico, con un legado cultural e tan importante para Outes como foi o poeta Añón. Os nacionalistas pedíanlle tamén ao equipo de goberno que iniciase os trámites oportunos ante a Xunta para a solicitude da declaración como ben de interese cultural, tanto para a Casa do Poeta como tamén para o Pazo do Boel.